Bueno, boa tarde a todas e a todos. Imos a dar logo comezo ao pleno ordinario do mes de maio e antes de comenzar co mesmo imos guardar un minuto de silencio polas mulleres asesinadas pola violencia machista. Antes de comezar ca orde do día e cas intervencións e solicitudes de intervención aprobadas hoxe en Xunta de Portavoces, me comentaba o secretario que hai tamén unha declaración institucional de todos os grupos sobre a sentenza ditada no denominado caso Manada e que hoxe se nos olvidou tratar en Xunta de Portavoces e co cal teríamos que declarar a urxencia, aínda que non é necesario logo nas quendas das mocións que dé lectura porque xa as representantes dos diferentes grupos deron lectura no Pazo de Raxoi con anterioridade, entón queda declarada formalmente a urxencia para ser incluída na toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais. E antes de comenzar iniciaríamos logo a sesión plenaria coas solicitudes de intervención aprobadas hoxe na Xunta de Portavoces. Son dúas. En primeiro lugar a de don Julio Louro Peña en representación da Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple en relación cunha proposición presentada polo Partido Popular sobre o desenvolvemento de medidas de accesibilidade na cidade conforme o segundo estudo realizado pola Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple. E tamén temos a solicitud de intervención aprobada pola Xunta de Portavoces de José Antonio Pais Freire en representación da Asociación de Persoas Xordas de Santiago de Compostela en relación cunha moción conxunta Compostela Aberta, PSOE e BNG en apoio ás reivindicacións da Asociación de Persoas Xordas de Santiago sobre a falta de accesibilidade no ámbito sanitario galego. Son 5 minutos de quenda para cada intervinte, ainda que somos flexibles e se necesita algo máis. Así que comenzaríamos cas intervencións. En primer lugar sería don Julio Louro e a súa quenda. Benvido, Julio, e ao momento. Buenas tardes. Nos encontramos de novo ante ustedes como representantes de la Asociación de Esclerosis Múltiple de Santiago y por extensión, al tratarse de un tema de supresión de barreras arquitectónicas, también estamos seguros de que recogemos las reivindicaciones de todas aquellas personas con diferentes discapacidades que para sus desplazamientos por la ciudad se ven obligados a utilizar sillas de ruedas o medios mecánicos y que son los que más sufren en su derecho fundamental a su movilidad. En el mes de julio del pasado año presentamos un trabajo en el que detallábamos 13 lugares existentes en nuestra ciudad en donde se apreciaba la falta de accesibilidad. De los señalados, estos están solucionados los siguientes apartados. La Rúa de Santa Clara, en la Rúa de Cruceiro da Coruña, la rotonda bajo la avenida de Lugo, confluencia con la calle de Clara Campoamor, el Hospital Clínico y el acceso
a la estación de autobuses en la avenida de Rodríguez de Biguri, aunque el hospital clínico no es de competencia municipal, pero fue un lapsus que se coló en el momento. Por lo que aprovecho la ocasión para agradecerles su interés en solucionar esta importante problemática. En esta ocasión me gustaría presentarles un nuevo listado que incluye 31 lugares con barreras arquitectónicas y que están detallados en los anexos presentados que ustedes tienen a su disposición, en donde se refleja la necesidad de eliminar barreras existentes. A este respecto, me gustaría citar un artículo de Agustín Morales relacionado con ciudades accesibles, que dice: la accesibilidad no son solo las rampas ni los baños grandes. La ciudad es un lugar para vivir y no es un espacio que te recuerde permanentemente que tienes una discapacidad. Desde el punto de vista de la discapacidad, no son concebibles las ciudades que no permitan vivir dignamente porque el entorno se encuentre mal diseñado o los servicios no estén preparados para ello. La accesibilidad beneficia a todos, desde mujeres embarazadas, personas que transportan una maleta o personas mayores con falta de movilidad. Y para finalizar, me gustaría señalar que aún teniendo en cuenta que nuestra ciudad tiene unas características especiales debido a su gran cantidad de edificios y lugares históricos de protección singular, sería muy acertado por parte de la administración actual poner todo su empeño para que tanto los residentes como los visitantes, estén o no en situación de discapacidad, puedan disfrutar de nuestra ciudad sin limitaciones de ningún tipo. Muchas gracias. Gracias a ti, Julio. E ahora sería o momento da intervención de José Antonio Pais Freire, en representación da Asociación de Persoas Xordas de Santiago de Compostela. Non sei se levantarme ou quedarme sentado. O que ti prefires. Bueno, boas tardes a todos os grupos políticos, preséntome, eu veño en representación da Asociación de Persoas Xordas de Santiago e primeiramente vai a ler un texto a intérprete que trouxemos. Accesibilidade para as persoas xordas quere decir que as persoas reciban a información e a atención adaptada á súa lingua. Actualmente a figura da intérprete de lingua de signos é moi importante para nós, xa que exerce como unha ponte de comunicación entre a persoa ointe e a persoa xorda. A día de hoxe, e cada vez máis gracias á lucha do colectivo xordo, estamos acadando obxectivos como que as persoas xordas podan solicitar unha intérprete en cada vez máis ámbitos e horarios. Pero a pesar disto, a pesar de que a situación xa mellorou cos anos, aínda seguimos vivindo situacións de discriminación importante. En canto ao ámbito sanitario, se falamos da accesibilidade para persoas sordas no ámbito sanitario, as persoas xordas podemos solicitar unha intérprete na asociación ou na federación cunha cita previa. Se a intérprete está libre, podese garantizar a accesibilidade nese servicio. Cabe destacar que as intérpretes das asociacións ou da federación só están disponibles durante o seu horario laboral, que sería de luns a venres. Se xorde algún imprevisto fora deses horarios, as persoas xordas non podemos dispoñer dun profesional intérprete. Tamén é certo que actualmente existen nos hospitais sistemas alternativos para a comunicación, tablets con aplicacións para persoas xordas, pero a realidade é que estes aparatos non funcionan ou o personal do hospital non está familiarizado con eles. Este ano a FAXPAGA, que é a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia, a que nos estamos federados como Asociación de Persoas Xordas de Santiago, é a responsable de establecer convenios para garantir a accesibilidade coa Xunta de Galicia. A FAXPAGA vennos de comunicar que o Sergas non colabora económicamente co Servicio de Intérpretes de Lingua de Signos para garantir a accesibilidade de todas as persoas xordas en Galicia no ámbito sanitario. A FAXPAGA ten que cubrir estes servicios, o coste de intérprete, os gastos de desplazamentos, etc., con outras fontes de financiación que non están relacionadas co ámbito sanitario, e este feito fai que non teñamos garantizado o servicio de intérpretes nas nosas citas médicas. Desde a Asociación de Persoas Xordas de Santiago, en representación de todo o colectivo xordo da zona, queremos reclamar esta situación e solicitar aos Sergas a cofinanciación do servicio de intérpretes da FAXPAGA para loitar por unha accesibilidade real e unha igualdade de oportunidades para toda a cidadanía galega.
Consideramos necesario esta financiación para poder garantir a accesibilidade nas citas médicas e para loitar por un servicio de interpretación nos hospitales ás 24 horas do día, para que non haxa ningún tipo de limitación. A nós é unha discapacidade invisible, non se ve. Para unha discapacidade física, pois pódese ver unha rampa ou é evidente que falta, pero para unha persoa xorda non hai ese tipo de visibilidade. E, bueno, eso, quería tamén añadir que sí que temos unha financiación para o ámbito social, que a Federación ven recibindo desde fai tempo, e sí existe unha financiación para o ámbito sanitario, pero só nos cubre, como decía o texto, pois eso, de luns a venres. Se nun momento tes unha urxencia ou tes unha situación complicada, como pode ser pois, unha situación pois, de maltrato, ou non se pode cubrir. Entonces, eso que o que se está buscando é unha financiación que nos permita aumentar as horas para poder dar un servizo máis completo e eso, reclamar porque realmente é o noso dereito e tampouco nos parece correcto pois, que a Federación, a FAXPAGA, teña que correr con eses gastos pola súa conta e eso, entendemos que é un servizo público que todos temos dereito a él e que non entendemos que a noso colectivo se lle discrimine desa forma. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, José Antonio, e nada, informarlles que logo estos asuntos serán tratados no momento tanto da proposición do Partido Popular na primeira parte do pleno como a moción conxunta Compostela Aberta, PSOE BNG máis adiante. E nada, gracias por participar no pleno e continuamos logo co que é a orde do día. Alcalde. Sí. Sí, una cuestión de orden. Simplemente creo que, a miña opinión, tendo en conta o acontecido onte en Tui, que hoxe celebramos un pleno, igual era pois acaído adoptar un acordo, tendo en conta que estamos todos os grupos, de manifestar a nosa solidaridade e a nosa condolencia polos graves feitos acontecidos onte na cidade irmán de Tui. Vale. Non lle vexo ningún problema, todo o contrario. Entón, nese sentido, se logo se quere o señor secretario lle facemos achegar un pequeno texto para recoller na acta un pouco que amose o espírito que decía o portavoz do Partido Popular, Agustín Hernández, señor secretario, e poder trasladarlo institucionalmente ao Concello de Tui. Vale. Pasaríamos logo a orde do día. Comenzaríamos co primeiro dos puntos, que a aprobación se procede data correspondente á sesión ordinaria do 19 de abril de 2018. Non sei se é algo que obxetar ou que engadir a acta da sesión do 19 de abril do 18. Enténdese aprobada por unanimidade. No punto número 2 da orde do día correspondería a toma de posesión do cargo de concelleiro don Antón Barba Pereira, que entendemos, señor secretario, non se atopa na xa hoxe para tomar posesión. O punto 3 da orde do día é a aprobación do expediente de crédito extraordinario número 2018 CRES 02 do orzamento do ano 2018 por importe de 20.000 euros, que acordouse en xunta de portavoces sometelo a votación sen debate, co cal, señor secretario, tocaría pasar a someter a votación o que é o punto 3. Si, votos a favor deste punto número 3, aprobación do expediente de decreto extraordinario número 2018 CRES 02 do orzamento do ano 2018 por importe de 20.000 euros. Votos a favor? Sí, Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións, lóxicamente, PP, PSOE, BNG. Quedaría aprobado. Tocaría agora pasar ao punto 4, que é a aprobación inicial do regulamento de títulos, honras e condecoracións do Concello de Santiago de Compostela. Hai un texto base, froito do traballo no seu momento da comisión responsable de elaborar este regulamento e adaptar os tempos, e hai unha serie de emendas presentadas polo Grupo Municipal do Partido Popular. Simplemente a título informativo, se cambiara, decir que unha vez debatido o texto base, creo que procede someter antes a votación as emendas do texto base, non?
e dicir que hai dous grandes bloques, un é o que ten que ver cas maiorías cualificadas, que serían a emenda 2, 4, 6, 8, 9, 10, 13, 17, outro o que ten que ver co resto das emendas presentadas, incluído unha transaccional, que serían 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16, 17, 18, e unha terceira votación, a petición do BNG, que non o falamos hoxe en xunta de portavoces, que era a emenda número 15, sometela de maneira diferenciada a votación, vale? Entón, polo tanto, pasaríamos a debatir o texto original e logo pasamos a debatir, a votar primeiro as enmendas e votar tamén o que sería, bueno, o texto definitivo. Así que, Manolo Dios, a túa quenda. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Sometemos a consideración do Pleno o novo regulamento de títulos, honras e condecoracións do Concello de Santiago de Compostela, un texto que chega... Espera, Manolo, que che estaba dando un tempo antiguo. No, 5 minutos, me parece. Sí, sei, non sei, pero iba pola vella. Debe ser tamén como polo regulamento vello. Volvemos a comenzar. Bueno, un texto que chega hoxe a esta sesión logo dun traballo e dun esforzo que debemos recoñecelo, concitou a colaboración dos grupos da corporación desde que o pasado día 26 de xaneiro de 2017, aí xa ano e medio aproximadamente, celebramos a reunión constitutiva desta comisión que se marcou como obxectivo a renovación dun regulamento vixente que se remontaba aos anos 50 e que tivo unha pequena modificación en 1966. Desde aquela até hoxe, certo que os usos e as costumes foron cambiando para ben, aínda que o texto seguía a ser aquel que se redactara en pleno franquismo. Non é necesario resaltar que todos os grupos da corporación coincidimos en considerar aquel documento como anacrónico, xurídicamente superado, así como na necesidade da súa renovación e adaptación á realidade actual. Desde aquela primeira reunión, hai ano e medio, como dixen, celebramos 8 reunións até a comisión informativa do pasado 16 de maio, na que decidimos trasladar o documento final que hoxe teñen nas súas mans para a súa aprobación, no seu caso, neste pleno. Manexamos os textos vixentes do pasado réxime, un borrador elaborado no seu día polos servizos de protocolo do Concello e unha proposta que serviu de base para facer achegas desde os respectivos grupos, tal e como figura nas actas das sesións, das que dá fe o secretario da Comisión, que é tamén o do Pleno. Desde o primeiro momento manifestamos a vontade de adaptar o novo texto á legislación vixente, incluída, como non, a Lei da Memoria Histórica, reducir o número de títulos e recoñecementos existentes, corrixir as desigualdades de xénero, tanto no número como nas categorías das distincións profundamente sexistas, propias dos anos 50 e 60, abreviar os procedementos e unificar aspectos que co paso do tempo aparecían separados, é dicir, honras, irmanamentos, rueiros, placas, etc. Analizamos tamén as propostas de recoñecemento existente, recollidas na comisión vía rexistro ou trasladadas polos grupos, e acordamos non tomar novas decisións até ter completado o novo regulamento, certo que con algunha excepción que coñecen por acordo tamén entre todos os grupos. A procura do consenso máximo foi unha constante da comisión desde a súa sesión constitutiva, cunha clara intencionalidade política que buscamos desde as distintas ópticas dos grupos municipais. Houbo alegacións e propostas nas diferentes reunións da comisión, do conxunto e tamén o articulado de todos os grupos, e constatamos que non existe rueiro suficiente para tanta solicitude, polo que haberá que articular novos espazos para a concesión. Algúns asuntos foron recorrentes, por exemplo, o das maiorías exixidas para o otorgamento de títulos, honras, condecoracións, etc., que aínda hoxe veñen a este pleno.
Resumidamente, o novo regulamento consta dun limiar no que facemos mención á referencia á legislación actual, manifestamos a vontade de renovar un texto que foi aprobado o 5 de maio de 1955 e modificado parcialmente o 2 de abril de 1966, así como a mención expresa á Lei da Memoria Histórica que xa comentara. Establécense 7 modelos ou categorías de honras: alcalde, alcaldesa ou concelleiro, concelleira de honra, fillo ou filla predilecta ou adoptiva, chave de ouro, medalla de ouro, ilustre visitante, cidadán ou cidadá distinguida e cronista oficial, que en ningún caso, como saben, teñen efectos económicos. Regúlanse no artigo 3 as revogacións e no 4 a clasificación das categorías citadas, no capítulo 3 xunto coa composición do Consello de Condecoracións. No artigo 9 regúlase a dedicación e denominación dos lugares públicos, no capítulo 4 o loito oficial, no 6 os xirmanamentos, no 6 o libro de honras e distincións, no 7 o cronista oficial e, por último, hai 5 disposicións adicionais, unha derogatoria, lóxicamente para deixarse en efecto o regulamento anterior agrupado polo curioso nome de Cabaleiros de Compostela, medalla ao mérito do traballo ou alcalde honorario con bastón de puño de plata. Quixera rematar agradecendo o traballo e o esforzo dos grupos, as súas aportacións e suxestións, así como do secretario do Pleno, dos servicios de protocolo e de Beatriz Becín pola súa axuda, e co desexo de que o novo regulamento podamos comezar a aplicalo canto antes. Moitas grazas. Gracias a ti, Manolo. Rubén. Goretti, a túa quenda. Entramos a debater as emendas xa, entendo, porque como o Manolo non fixo referencia, entramos a debate das emendas, sí. Como vos prefirades, é dicir, podes falar do texto e das emendas, logo se os propoñentes das emendas queredes facer unha defensa de un minuto antes de cada bloque, ou de 2, ou conxuntamente agora, como vos vexades, tedes dúas quendas, organizade vos. Vale. Ben, eu creo que para nos felicitarmos colectivamente, sempre que haxa un texto que leve a verdade que tantísimos anos sin tocar, a verdade que eu creo que é hora de porse con el, e está ben, non, que sexamos capaces de facelo, de traelo aquí e de consensualo, e esperemos, non, que saia tamén por unanimidade. Así que nese sentido eu creo que felicitármonos. O que aparece no texto, digamos, recollido, ademais, que desde a nosa perspectiva que fixo que o apoyásemos foi esa actualización, ese recoller a Lei de Memoria Histórica como elemento fundamental para ter en conta, porque é certo que dentro das honras que nestes momentos existen dentro do Concello de Santiago, pois hai algunhas que non poden manterse, que non teñen sentido despois da normativa e despois de todos os anos transcorridos desde ese momento de 1955, e tamén pois un espírito claro en toda a regulamentación de intentar modernizalo e actualizalo. Para min, un dos elementos que me preocupan, e por iso tamén ten que ver con unha proposta, con unha emenda do Bloque Nacionalista Galego que foi aceptada, tamén, xunto con outras suxestións, máis ese tema de que se eliminase o tema de que o falecemento dunha persoa tiña que pasar 5 anos antes de ter un recoñecemento. Entendemos que pode haber persoas, por suposto, que falezan e ao día seguinte o lóxico sería que houvese unanimidade, unha maioría moi ampla de persoas da corporación que estivesen de acordo con que esa persoa sí que levase unha distinción. Mais o tema que me preocupa, porque penso que aínda queda un pouco deficiente no regulamento, aínda que creo que é difícil de poñer, é justamente a corrección de igualdades de xénero, porque unha cousa é que se poña que se procurará a paridade, que se garantirá a equidade de xénero, e outra cousa é como se vai facer iso, claro, porque eu xa vin algunhas interpretacións na prensa de membros da corporación de que algúns entenden a partir de agora, entón a partir de agora empezamos, home, muller, paridade, tal, máis, claro, fixémonos como está o de agora. Iso non é. Tería que haber un reequilibrio, tería que haber un compromiso conxunto da corporación para que aquí, a partir de agora, houvese clarísimamente unha maioría de mulleres propostas para as distintas distincións e, fundamentalmente, como acaba de dicir o concelleiro responsable da área, claro, non hai rúas para tantas solicitudes, non? Entón temos que pensar noutras cousas xa. Así que, ao final, vémonos, creo eu, que abocamos
abocadas as mulleres a sempre estar nun segundo lugar, nun segundo espazo. Así que a min preocúpame ese tema, de aí, por iso justamente, por esa preocupación e porque creo que ten que ser un criterio de vontade política, porque senón ás veces é moi difícil. Ven un nome dunha persoa e ese nome, se non hai unha vontade política que estableza que ese é un criterio máximo de prioridade fundamental para o conxunto da corporación, é moi difícil de abordar. É por iso que sobre as propostas, todas esas que se refiren ou ben aos 2/3 ou ben á maioría, nós entendemos que o lóxico sería que a maior parte das propostas fosen por unanimidade, sería que pudésemos chegar a un acordo político, e aparece así tamén nunha disposición adicional última, na cuarta, onde aparece, pois eso, ou ben co acordo que me parece ben coa proposta que fai o Partido Popular de que se procurará o acordo por consenso, xa que o regulamento establece mesmo o mecanismo para caso de non ser así, por consenso, por unanimidade. O lóxico é que o fose, pero en caso de que non o sexa, o instrumento do regulamento ten que ser algo áxil, non algo que constrinxa, non algo que nos impida pois facer nada. Eu oxalá que fose todo por unanimidade, mas se non é, penso que a maioría absoluta que aparece recollida no texto, penso que está ben. Entón, nese sentido, en principio, nós apoiaríamos o texto tal e como está nestes momentos. O resto das propostas do Partido Popular, tanto a emenda 1 como a 3, como a 7, como a 11, a 12, parecennos a 14, a 17, a 18 sobre a que hai unha transacción e a 16 parecennos ben, e a única dúbida que tiñamos era sobre a emenda número 15. E digo por un sentido que tamén ten que ver, que tamén se cruza co tema da preocupación sobre que realmente a paridade de xénero poida ser algo que corrixamos. Claro, porque aparecen unha serie de asociacións aí justamente incluídas dentro da comisión. Aparece un representante da Universidade, do Colexio de Abogados, a Cámara de Comercio e do Consello de Relacións Veciñais. Eu podería propor asociacións culturais, deportivas, feministas, que tamén igual terían moito que dicir, sobre todo se o criterio ese da paridade de xénero é un criterio fundamental, se queremos que aí aparezan reflectidos de todos os sectores que teñen vida social no Concello. Entón eu, entre poñer unhas e non poñer outras, eu creo que prefiro, a única transacción que se me ocorre é dicir que a comisión chamará a aqueles sectores que considere oportuno en cada momento, en cada reunión, que a comisión este aberta para escoitar a súa voz, mas non formando parte, porque xa digo, penso que é unha parte, e penso que aí en todo caso ou se fai unha relación moito máis ampla que o mellor fai esta comisión pouco operativa, ou senón a min faltanme aí representacións. Por iso eu, a emenda número 15 é a única fora destas que falan dos 2/3 da maioría absoluta que en principio o BNG non apoiaría. Moitas gracias, Goretti. Paco. Grazas, señor alcalde, moi boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. O Grupo Municipal do PSDG, dende o primeiro momento, foi consciente da necesidade de actualizar un regulamento que viña, se non lembro mal, do 1955. Polo tanto, o texto que se trae, si é certo, é o resultado dun traballo de 8 reunións ao longo dun ano e medio. Eu si predicaría desta comisión o traballo, o da xilidade xa sería outra cousa, pero o traballo sí. Ao longo do que o PSDG presentou 10 emendas, que foron as 10 aceptadas, polo tanto eu agradezo a todos os grupos que as incorporaran e que as compartiran. Tamén quero aproveitar para agradecer e felicitar polo traballo desenvolto todo o persoal de apoio que axudou en todo momento a comisión. Eu personalizo con todo o respecto na persoa do secretario do Pleno. E nos entendemos importante a incorporación e a adaptación da Lei da Memoria Histórica, do obrigado cumprimento, porque está vixente. Nos entendemos importante tamén a incorporación do criterio da paridade, con respecto ao que decía neste caso a voceira do BNG, o que sí existiu na comisión, me lo lembrará perfectamente, foi un compromiso para que todas as rúas que están á espera en lista da garda, pois que se incorporara algún criterio a maiores como podería ser a da paridade conxuntamente coa da antigüedade. Ese foi un pouco o compromiso de ver como era posible compaxinar eses dous. Con respecto ás emendas, ben, o grupo que require unas maiorías cualificadas de 2/3 nos entendemos que non ten encaixe dentro da normativa, nos entendemos que o marco legal fala de maiorías simples e de maiorías absolutas. Polo tanto, nese sentido, nos non compartimos porque iso, entendemos que non ten encaixe. Con respecto ao bloque segundo,
nos apoyaríamos todas as propostas de emenda, incluindo a 18 no seu texto da transacción, e con respecto a emenda 15 pasamos un pouco o mesmo que ha comentado a voceira do BNG. É dicir, nos podemos compartir as propostas que fai neste caso o Partido Popular, pero tamén poderemos compartir outras. É dicir, aparece o Colexio de Abogados, porque non tamén outros colexios profesionais, porque non outras asociacións. Por lo tanto, esa é fundamentalmente a nosa dúbida con respecto á emenda 15. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Alejandro, sí. Gracias, alcalde. Buenas tardes. En primer lugar, permítame saludar hoy también al secretario complementario, ¿no?, que hoy se suma a la sesión. Sí, unha aclaración, Alejandro, e non é por interrumpir, porque ahora me esquecía, porque claro, como o señor secretario xa vos presentou o Eleuterio, que é un secretario que está de prácticas aquí un mes no Concello e que iba a asistir á sesión, eu esquecinme de comentalo, pero os compañeros xornalistas que parece ser que siguen a sesión polo streaming estaban xa preguntando se era o novo secretario ou o novo interventor. Entón, deixar aclarado que simplemente está aquí, bueno, porque vai a estar un mes aquí e está acompañando pois a señora interventora e o señor secretario. O digo para que conste, porque xa me estaban avisando. Aclara eso. Entón, perdón, Alejandro. Nada. Sí. Y saludamos también a los representantes de ACEN. Bien, la verdad es que es posible que hoy José Martí se sienta un poco decepcionado allá donde esté. Y digo esto porque parece ser que el prócer cubano afirmó en su momento que toda la gloria del mundo cabía en un grano de maíz. Pero Compostela Berta hoy nos propone otorgar elevadas recompensas y hasta la distinción de concejales de honra. Ay, Manolo, ¿dónde va el grano de maíz? Pero, en fin, no seré yo quien cuestione, lógicamente, la configuración de un sistema honorífico, que yo creo que es bueno para la capitalización social de la ciudad, y quien cuestione, por lo tanto, su actualización, siempre y cuando este sistema honorífico, bueno, pues se ejercite con ecuanimidad, ¿no? Hay, por lo tanto, un acuerdo genérico sobre la conveniencia de actualizar las previsiones honoríficas, pero lo que existen también pues son algunos desacuerdos concretos. Es cierto pues que hemos trabajado todos los grupos conjuntamente y que hemos pues procurado mejorar conjuntamente los sucesivos textos propuestos. Por nuestra parte hemos hecho dos tipos de observaciones, digamos de técnica normativa, puesto que apreciábamos que en los primeros textos pues había una hipertrofia terminológica, una sucesión de conceptos jurídicos indeterminados que podían dar lugar a problemas. Ha habido problemas también pues de redacción gramatical, problemas de ubicación sistemática, de contradicción entre artículos. Bueno, pues creo que con el trabajo de todos algo se ha pulido, aunque también es cierto que el texto deja también un poquito que desear. Ahí hay que descargar de toda responsabilidad al secretario, que no hace milagros. Lo que sucede es que se han ido superponiendo textos muy diferentes y también aportaciones muy diversas. Y junto a esas observaciones de técnica normativa, pues hemos también planteado observaciones de calado político que nacían pues de nuestras dudas y de nuestros recelos. Dudas, como decía antes, en cuanto a algunas cuestiones de técnica normativa, a lo mejor no del todo depurada, pero dudas también en cuanto a las lagunas, porque se echan falta quizás pues algunos criterios para priorizar las propuestas, a lo mejor algún marco temporal, es decir, más concreto para sacarlas adelante. Se echan falta, por ejemplo, una regulación sobre las esquelas, que es un asunto efectivamente muy delicado, ¿no? El testimoniar, porque en unos casos se testimonia el duelo del conjunto de la corporación cuando fallece una persona y en otros casos no. Pues ahí hay algunas lagunas. Y después hay también dudas relativas a la regulación. Hay una superposición de órganos colegiados, por una parte está el Consejo Asesor, por otra parte va a estar la propia comisión que dictamine. Dudas también en cuanto a la regulación del cronista. A mí me da la sensación de que es una regulación que apunta mucho, pues quizás a un investigador, ¿no? Y digo, con esta regulación sería complicado que en el Ayuntamiento de Santiago pudiéramos contar, pues no sé, con el mismísimo Indro Montanelli. Y dudas también respecto a la memoria histórica, ¿no? Digo dudas respecto a la memoria histórica por una razón. Y es que no me queda claro cuál es el papel de los grupos municipales en todo lo que tenga que ser la tramitación de la memoria histórica. Si tal, después en un segundo turno, si me queda algo más de 2 minutos, lo explico, ya lo explico ahora. Cuando nosotros otorguemos una distinción en estos momentos, lo que vamos a hacer es un juicio de oportunidad. Decidimos, en términos políticos, si le damos una calle a un señor o no se la damos, o se la damos a un señor o a una señora. La aplicación de la ley de memoria histórica no responde tanto a un juicio de oportunidad como a un juicio de legalidad. Si hay un supuesto que encaja en la previsión de la ley,
Eso hay que depurarlo. Pero eso no es un juicio de oportunidad, es un juicio de legalidad, en el que efectivamente hay un proceso intelectivo, un proceso de interpretación, de ver si un supuesto de hecho encaja y motiva la activación de la ley. Pero ahí tengo dudas de cuál es el papel político de la Comisión, porque entiendo que no es un juicio de oportunidad, sino un juicio de legalidad. Y junto a las dudas, pues efectivamente existen también ciertos recelos pues en cuanto a la mayoría que se requiere para sacar adelante las distinciones, recelos en cuanto a la posibilidad de que determinadas distinciones quedasen al margen del reglamento y recelos en cuanto a una escasa participación. Para salvar esos recelos, pues hemos presentado efectivamente unas enmiendas, bueno, que esta mañana en la Junta de Portavoces se ha decidido que se dividan pues en dos bloques, ¿no? Un primer bloque sería un bloque pues algo más variado, donde iría lo relativo al Consejo Asesor y lo relativo a incluir también en todo el procedimiento una serie de distinciones que en la propuesta inicial se quedaban fuera. En relación al Consejo Asesor, explico el porqué de la enmienda que hemos presentado, concretamente el porqué de esas dos entidades. Hemos planteado, bueno, pues la invitación al Colegio de Abogados y la invitación a la Cámara de Comercio, primero porque son dos corporaciones de derecho público, no son dos asociaciones, son dos corporaciones y por lo tanto la legitimidad, el apoyo social es mucho más amplio y está mucho más garantizado. Y segundo, porque de entre todas las corporaciones de derecho público probablemente sean las dos más representativas de la ciudad y probablemente sean también, por la propia naturaleza de las cosas, las que tengan una visión más amplia de los procesos sociales. Esa es, por lo tanto, la razón de haber propuesto esa regulación. Como digo, también bueno, se propone que una serie de distinciones que en la propuesta inicial quedaban fuera se incluyan y después está el tema, y ya concluyo, alcalde, de la mayoría necesaria para sacar adelante las distinciones. Yo creo que hay que evitar el riesgo tanto del rodillo como el riesgo del bloqueo. El consenso. En democracia el consenso es deseable, pero no es exigible, porque el consenso también plantea ciertos riesgos. ¿Qué sucede si una minoría, si un concejal de entre 25 que tiene una corporación bloquea una propuesta apoyada por una inmensa mayoría? Sería tremendamente injusto. Por lo tanto, la idea del consenso, pudiendo ser deseable, no es exigible. Claro, la idea de la mayoría absoluta pues es una idea arriesgada, porque con una mayoría absoluta no se garantiza pues que el más amplio y plural abanico de perspectivas se integren en la decisión. Yo creo que, puestos a distinguir pues a personas de esta ciudad, no solo hay que contemplar la sociedad con el ojo izquierdo, sino que hay que contemplarlo con los dos ojos. Digo con el ojo izquierdo hoy porque hoy es el ojo dominante en la corporación, pero bueno, mañana puede ser el ojo derecho, ¿no? Nunca se sabe. Y esa es la razón por la cual una mayoría de 2/3 es una mayoría que da una garantía de que se integren el conjunto de las sensibilidades, o al menos el más amplio abanico de las sensibilidades. Nada más. De acordo. Tedes unha segunda quenda, de todas maneiras, de 3 minutos, se a queres utilizar. Manolo. Bueno, o que non dixen ao principio e vou a comentar agora é que no primeiro bloque de enmendas que creo que son a 2, a 4, a 5, a 6, a 8, a 9, a 10, a 13 e a 17, que son todas as que fan referencia ás maiorías de 2/3 ou non, nos en este apartado mantemos o texto orixinal que saiu da Comisión Informativa. Nos parece que é o que falamos, e é certo que o Partido Popular en todas as reunións fixo constar este recelo que agora nos indica Alejandro, non? Polo tanto, nós en ese grupo, primeiro grupo, pois manteríamos o texto orixinal e votaríamos en contra das enmendas. No segundo grupo, que creo, se non me equivoco, que son o 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16 e 19, nós tamén, en este caso, sí que as votaríamos favorablemente. Temos a mesma dúbida que planteaba Goretti na 15, e nós, un pouco en esa línea, apoyaríamos a proposta que fixo in voce Goretti, non respecto da 15. En canto á redacción transaccional, a número 18, nos vamos a apoyala co acordo o que chegamos de sustituir a palabra unanimidade por maioría. En ese caso estaríamos completamente a favor. Ese é o sentido do voto de Compostela Aberta. Moitas gracias, Manolo Goretti. Ben, se seguimos con Martí, Martí tamén comentaba que a mellor forma de dicir é facer.
Claro, eu creo que o que diría a poboación, a xente que nos está a escoitar, é que vayamos ao gran e que non lle damos tantas voltas, porque ás veces pasamos aquí horas e horas dándolle voltas e o importante é saber que queremos e para que. Entón, o regulamento de honras, como moitos regulamentos, ten que ser un instrumento que nos sirva e que nos sexa válido para facer algo. Senón, ao final, acabamos enredados nunha burocratización excesiva que non nos leva a nada. Daquela, que nos ten que levar para que sí? Pois un pouco para que se peneiren, desde logo, aquelas persoas, aqueles recoñecementos que non teñen sentido que continúen a día de hoxe, xustamente atendendo a lei de memoria histórica, e iso hai que facelo de maneira inmediata. E segundo, que se poida, pois, algunhas persoas que merecen ese recoñecemento por parte da corporación, que se poida axilizar, que poidan ter ese recoñecemento a través dunha rúa, dunha praza, dun espazo, dunha placa, de algún elemento que faga que tamén o conxunto da poboación que a poida ver, máis que dentro diso exista unha prioridade. Para min é unha prioridade clara, porque logo podemos falar diso, pero desde logo no recoñecemento das rúas a presenza de mulleres é ínfima e moitas delas están ligadas fora de Rosalía, que non sei se entra nesa categoría para algúns ou non, para min non, a santas, pero fora diso é que non hai prácticamente mulleres, non existen. Entón, nós temos que ser capaces de decir, ese ten que ser o noso criterio prioritario, eso ten que ser o fundamental. Desde esa perspectiva, para min xa digo que creo que tal e como está, se hai vontade política para que iso se faga, podemos avanzar. A min, en xeral, pareceme que no tema de maiorías que aparece aquí, que está ben recollido tal e como se quedou, eu, no resto dos artigos que propón, no resto das emendas que propón o Partido Popular, con esa emenda que se fixo, estou de acordo, e no 15, tanto me ten ou ben retirala unha de dúas, ou senón a outra proposta sería esa, que o Consello Asesor poida recibir aquelas asociacións do ámbito que nun momento determinado decida, pero sería únicamente esa cuestión, que o poida facer se así o considera no seu momento, porque eu xa digo, é únicamente unha parte da sociedade. Desde logo, para que este Consello Asesor poida ter perspectiva de xénero, non queda así, creo eu, que garantido para nada, con a proposta que se fai. Paco. Moi brevemente, solamente fixar a posición con respecto ás emendas. O primeiro bloque, que fai referencias maiorías cualificadas, nos manteríamos o texto original que ven a aprobación a pleno. No segundo grupo nos apoiaríamos as emendas presentadas polo grupo do Partido Popular, e no caso da emenda 15 a nos valdríanos a transaccional que acaba de presentar in voce o BNG, ou ben a retirada ou o rexeitamento da mesma. Gracias. Alejandro, un pouco por ordenar, espera un momentiño, tens que aclarar se mantedes o texto da emenda 15, se aceptades unha transaccional ou se retirades, o digo para logo someter a votación a maiores da túa intervención. Todavía non empezou a correr o tempo. Non tenemos inconveniente en aceptar como transaccional que se pueda recibir a determinadas asociaciones, pero manteniendo la base del texto. Lo digo porque no es lo mismo recibir que ser miembro permanente del Consello. Entonces, manteniendo el artículo 15, no tendríamos ningún inconveniente en que quede abierta la recepción a otras asociaciones. Nosotros sabemos que la propuesta que hemos hecho pues no es perfecta desde el punto de vista de la participación ciudadana, pero es que somos los únicos que hemos hecho una propuesta, y sería una pena, bueno, pues que esto decayese y que al final no hubiese, es decir, ni lo que el Grupo Popular plantea, que ya sé que no es perfecto, pero bueno, yo creo que no es una mala representación, porque vuelvo a insistir, la representación que hemos planteado es por una parte del representante del Consejo de Relaciones Veciñais y por otra parte es de unas instituciones públicas, que son corporaciones de derecho público, es la propia institución universitaria. Por lo tanto, nosotros mantenemos el artículo 15 y como transacción aceptaríamos el que quedase abierta la posibilidad de recibir a otras asociaciones aparte de esas. Bueno, pues, entonces se entende que non hai transacción. Entonces pues, mantén a emenda. Se mantiene el texto. Si quieren rechazar la participación, pues... ¿Queres añadir algo máis, Alejandro? ¿No? No, si usted quiere, añado más, pero... Non é necesario, Alejandro. Non é necesario. Bien, vamos bien. Bueno, señor secretario, entonces por ordenar, habría 3 votaciones. A primeira é o que ten que ver cas emendas
2, 4, 6, 8, 9, 10, 13, 17 presentadas polo Partido Popular, que solicitan que non figure da maioría absoluta, senón unha maioría maior, unha maioría cualificada, creo que chaman nas enmendas. Logo habría outro bloque que sería o das enmendas 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16 e 17, que serían sobre asuntos diversos, e logo quedaría a emenda número 15. E a 18 está no bloque 2. Si, no bloque 2 serían, perdón, 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16, 17 e 18. Coa transaccional. E quedaría unha terceira votación que sería a emenda 15, na que nos vamos a manter no texto original, imos a votar en contra. Vale. Non me coincide co que teño aquí, porque a 18 que é transaccional a votan aparte, no. Xuntan. A ver, vamos o segundo bloque, vale, sí, vale. O primeiro bloque. Vale, non hai problema. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 13, 17. O segundo bloque 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16, 17, 18. E o terceiro bloque a emenda 15. Ese bloque estaría 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16, 18, 19. 11, 12, 14, 16, 17 e 18. 19, non? Vale, non o teño aquí nas notas. Sí. Vale, 19. E despois estaría 15. E despois se viera en última votación o resto do texto. O texto cas emendas aprobadas. Si queda algo que non se modifica. E si saímos vivos desta votación, señor secretario, pois seguimos co pleno logo. Bueno, pois entonces sería sería votos a favor da emenda do Grupo Popular relativa aos artigos 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 13 e 17. Votos a favor desta emenda, Grupo Popular. Votos en contra. Postela Berta, BNG, PSOE. Quedan rexeitadas. Abstencións 0, entonces quedaría rexeitada e quedaría desas o texto que está xa no regulamento. Ben, despois está as 1, 3, 7, 11, 12, 14, 16, 18 e 19. Votos a favor serían... Sí, 18 sí, María. Postela Berta. Por unanimidade. A unanimidade, de acordo. E despois estaría a 15, a emenda presentada polo Grupo Popular. Votos a favor desa emenda, Grupo Popular. Votos en contra. O resto quedaría rexeitado. E agora habría que votar o texto definitivo que as emendas aprobadas, non? O resto, que entendo que por unanimidade, por que? Non o sei. Non. Porque... Señor secretario, pasamos a votar o texto base que as emendas aprobadas de maneira definitiva. Vale, bueno, pois ese texto base con as emendas... Sin as emendas aprobadas, claro. Non, coas emendas aprobadas. Votación total sobre o aprobado e non aprobado que formaría o texto... O texto... Co ben que íbamos, eu xa sabía que nos íbamos a complicar. E isto? Ben, votos a favor. Postela Berta, PNG, PSOE. Abstencións. Grupo Popular. No, 0. Si sería o texto xa definitivo con o aprobado, incorporado e non incorporado. Sí, señor. Pasaríamos ao punto 5 do orde do día, que é unha proposta de declaración institucional do Concello de Santiago en materia de loita contra o fraude, vencida dos fondos da EDUSI, os fondos FEDER, que é necesario adoptar en... Sí, Goretti. Non, eu simplemente quero deixar constancia, aínda que sexa unha declaración institucional, de que na comisión o que se informou é que non se sabía con seguranza se se podía facer algún tipo de emenda ou non, tendo en conta fundamentalmente algunhas cuestións que tiñan que ver con linguaxe inclusiva, con esa reforma, pero outras que tiñan que ver co punto 1 dos principios éticos, onde dentro dos principios éticos se inclúe un principio que, desde a nosa perspectiva, é claramente unha obriga legal, que os empregados públicos respetarán a Constitución e o
resto das normas que integran o ordenamento xurídico. Entón, unha vez que se quedou de facer esa consulta, o grupo trasladóusenos que sí se podía enmendar. Agora resulta que se nos di que non se pode enmendar. Entón, eu digo única e exclusivamente que, ou sí ou non, ou que, pero o normal, a min pareceríame lóxico que si se podía, si se pode cambiar os empregados públicos e poñer os EAs empregados públicos e públicas, o lóxico é que tamén se puidese facer isto, pero polo menos que quede constancia, que desde a nosa perspectiva, que conste en acta, que ese principio ético é unha obriga legal que non ten nada que ver co resto do articulado dos principios éticos, non ten lógica que forme parte dese código ético, desde a nosa perspectiva. Eu, de todas maneiras, non vou reproducir o debate de xunta de portavoces, Goretti, quero decir, con todo o respeto, porque, non vou entrar en debate. O que acordamos foi rectificar determinadas cuestións presentadas na emenda por cuestións inclusivas e de xénero, e non tocar esa cuestión non porque non concordáramos no fondo do proposto, senón por pensar que iso podía poñer en risco o propio documento e a solicitude que se facía de justificación dos fondos FEDER. Esa foi un pouco a cuestión. Non fai falta dar lectura, señor secretario, non fai falta. Considérase con esa aclaración retirada a emenda do BNG? Non todo, porque unha parte se incorporou a temas de xénero e a temas inclusivos. Vale. Por unanimidade, entonces, o que non é necesario darlle lectura. Non. Falamos da declaración asinada por os portavoces dos grupos políticos, de acordo? Pois, por unanimidade. E pasaríamos ao punto 6 cunha proposición do Partido Popular sobre o desenvolvemento de medidas de accesibilidade na cidade conforme o segundo estudo realizado pola ACEM e que justificou a intervención no pleno de julio. Si fan defensa, quen fai? María Corral, a súa quenda. Boa tarde, gracias, alcalde. Boa tarde. Hola, gracias, Julio, polo teu traballo e polo teu ánimo. Coa súa intervención, supoño que me queda pouco por dicir. ACEN, a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple, leva a cabo un labor de atención integral destinado a mellorar a calidade de vida das persoas afectadas por esa doenza. Ademais diso, dándonos esa maravillosa lección de colaboración, esa mostra chega nos traballos en materia de accesibilidade elaborados por eles mesmos para que dende as administracións públicas fagamos os deberes que nos corresponden para construir unha cidade accesible que nos permitan a todos, con independencia das nosas capacidades, usar e disfrutala en condicións de seguridade, de autonomía e de comodidade. Neste caso, preséntanos o segundo estudo para a supresión de barreiras arquitectónicas. Este Concello e entidades sociais de Santiago levan anos traballando nesta materia, como demostra a concesión no ano 2006 do Premio Reina Sofía de Accesibilidade. No pasado mandato levouse a cabo a elaboración dun proxecto de colaboración con Cogami para a execución dunha primeira fase de obras de mellora de accesibilidade e durante o actual mandato a Corporación Municipal tamén ven dando mostras de esa vontade de contribuir ás melloras a mellorar as condicións de accesibilidade, acordando por unanimidade a realización de distintas accións nesa dirección. Aínda que algunha delas, por exemplo, a convocatoria da Comisión de Accesibilidade está pendente de efectuarse. Un dos últimos acordos no seo da Corporación produciuse en xullo do ano pasado, cando se decidiu por unanimidade que o Goberno Municipal estudara aquel primeiro traballo elaborado tamén por Julio Louro e conforme ás prioridades establecidas naquel documento que se executaran, como dixo antes, as obras máis prioritarias en 13 puntos da cidade. Temos que seguir procurando que a nosa cidade, que Santiago, sexa un exemplo de cidade accesible e universal, polo que puidemos saber, efectivamente, moitas daquelas actuacións, algunhas foron abordadas, quedan algunhas outras que son obxecto deste segundo proxecto. Así que falei disto co concelleiro, o señor Duarte, e compartimos, unha vez que presentamos este estudo, compartimos absolutamente a idea de que isto é unha prioridade. Eu apoio todas as accións da concellería que rexe o señor Duarte nas accións que realizo ao respecto, na distinta posición que ocupamos. El ten a posibilidade de executalas, deposito toda a confianza nesa prioridade que lle dá, tamén ten seguro que eu vou estar detrás
para reclamar o que non faga ou poida servir de intermediaria. É dicir, pero hai unha vontade xeneral, seguro, e do concelleiro tamén. Por lo tanto, tendo en conta que como sinala o propio traballo, do que se trate de procurar accesibilidade por riba de consideracións estéticas, é certo que moitas das obras e das actuacións son asumibles económicamente e con inmediatos beneficios sociais. Entón, a consideración, e tamén somos conscientes de que moitas das actuacións non son de competencia exclusiva municipal e, polo tanto, no noso acordo solicitamos instar a Xunta de Galicia que participe naquelas competencias que sexan compartidas. O acordo sería o seguinte: que o Pleno que tome en consideración a segunda parte do estudo para a supresión de barreiras arquitectónicas realizado pola Asociación Compostela de Esclerose Múltiple ACEN e proceda a realizar as melloras na accesibilidade que se solicitan, que proceda a convocar a Comisión de Accesibilidade de forma sistemática, tal e como se ten acordado nun acordo plenario unánime adoptado en novembro de 2015, que recabe a colaboración da Xunta de Galicia naquelas actuacións que lle correspondan ou naquelas nas que compartamos competencia. Mais nada, moitas grazas. Gracias, María. Goretti, a súa quenda. Si, ben, boa tarde e boa tarde tamén a Julio Louro e aos representantes da Asociación de Compostela de Esclerose Múltiple. Xa anuncio que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta proposta, unha proposta absolutamente xusta, necesaria. Realmente que haxa concellos e cidades accesibles marcan que esteamos nun momento de modernidade, de cambio social, de avance, de innovación, de necesidade de ter en conta o conxunto da poboación, ou que realmente sigamos mirando para atrás e intentando facer que cada quen que solucione a súa vida como poida e que non teña iso garantido por parte das administracións. Teríamos que ter avanzado a estas alturas moitísimo máis en accesibilidade. É un dos grandes temas pendentes do conxunto das administracións e desde logo tamén da administración local. O estudio é un estudo moi bo porque ademais nos fai ver cantidade de elementos por onde pasamos día a día e ao mellor non reparamos neles, nalgúns outros sí, e eu creo que son máis que posibles de facer, máis que factibles, así que eu espero que isto teña toda a unanimidade e que sexamos capaces de leválo a cabo en pouco tempo como é lóxico. Moitos destes elementos son elementos que tamén quero aproveitar que os discutimos aquí en algún momento. Vai por fin o paso da Rúa da Astorga que discutimos unhas cantas veces aquí na Comisión de Queixas. A parte diso vai o tema, eu creo que importantísimo, da rotonda de acceso ás piscinas de Sar, o tema tamén do acceso ao estadio de San Lázaro, do Camiño Francés. A verdade é que aquí hai cuestións que a estas alturas xa se nos podíamos botar un poquinho as mans á cabeza de como pode ser que este Concello non as tivese resoltas nestes momentos. Así que eu agradezo o estudo feito, agradezo tamén, creo que esta proposición que presenta o Partido Popular é máis que oportuna e espero que haxa un compromiso do conxunto da corporación para todo o que aparece aquí. Eu únicamente quero facer constar unha cuestión que ten que ver coa exposición de motivos, que quero dicir que isto que temos que asumir a nivel local era bo que tamén se levase noutros ámbitos e de maneira moi concreta no ámbito galego, porque cando na exposición de motivos se fai referencia a que en Galicia, entre as medidas impulsadas, contamos desde finais de 2014 cunha específica lei de accesibilidade, quero lembrar que esta lei de accesibilidade foi votada en exclusiva polo Partido Popular coa abstención do resto das forzas políticas, se non me equivoco, porque non tiña dotación orzamentaria e, por tanto, que moitas veces tamén hai moitísimos problemas que ao final son o de sempre, que faltan cartos para que se poidan desenvolver. Se a miña información non é errada, pois creo que isto hai que leválo a cabo no conxunto das administracións. Temos que ser capaces de avanzar nesta liña, pero o noso voto do BNG é favorable e con todos os nosos parabéns por este estudo que presenta a Asociación Compostela de Esclerose Múltiple. Gracias, Goretti. Don Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Novamente, moi boa tarde. Quero darlle a benvida aos representantes da Asociación Compostela de Esclerose Múltiple, particularmente a Julio Louro, o autor deste traballo e, ademais, quen tivo
o detalle de dirixirse a todos nós, o que lle agradezo e o felicito pola súa intervención, e particularmente o felicito polo seu traballo, porque o certo é que o traballo que hoxe nos presenta Julio Louro, no nome da Asociación Compostela de Esclerosis Múltiple, pois a verdade é que non é exactamente un obxectivo en sí mesmo, porque o obxectivo non é disminuir as barreiras de accesibilidade, ese é un instrumento. O obxectivo, obviamente, ten que ser incrementar a integración e a convivencia social. Ese é o auténtico obxectivo. O Partido Socialista o comparte plenamente. Nos, ao longo deste mandato, presentamos, entre outras, unha proposición para se converter a Santiago de Compostela nun referente no turismo inclusivo. Nos presentamos tamén unha moción para mellorar a accesibilidade aos parques e os xardíns públicos de Santiago. Nos tivemos a honra de ser un instrumento para presentar o primeiro traballo de Julio Louro da Asociación Compostela de Esclerosis Múltiple a este pleno, como hoxe é instrumento o Partido Popular para presentar a segunda parte do estudo, e máis recentemente presentamos unha moción para mellorar a mobilidade e accesibilidade no entorno e na contorna do Hospital Clínico e do Gil Casares. Hai que dicir que no noso caso é unha tradición, é dicir, ese premio Raíña Sofía de Accesibilidade Universal dos Concellos a que se refería, que asumiu a palabra do Partido Popular para presentar esta proposición no 2006, cando se deu, sendo alcalde precisamente Xosé Antón Sánchez Bugallo. Dende logo, o noso voto vai ser claramente favorable a esta moción, e gustaríanos que se pudieran aproveitar cada vez que se presentan este tipo de mocións para coñecer de parte do Concello todos os avances que se teñen feito, todas as cousas que se teñen cumprido, que existen avances, cales son as que quedan pendentes e cales son os calendarios para abordar as que quedan pendentes. Moitas gracias. Gracias, Jorge. Bueno, moi bons días a todos e a todas, especialmente aos representantes da Asociación Compostela de Esclerosis Múltiple. Boas tardes, os días aquí son longos e un sabe cando empeza pero non cando remata. Boas tardes, especialmente aos membros da Asociación Compostela de Esclerosis Múltiple, a Julio, que xa nos temos reunido máis dunha vez para analizar estas cuestións. A mí o que sí me gustaría decir era o primeiro, que estamos traballando en todas estas accións. Creo que desde a Consellería, desde o Departamento de Obras e Mantemento, desde a Consellería que leva Rafa Peñas, están facendo moitas destas obras de reparacións puntuais, como foron a da rotonda de enlace do Vial Clara Campoamor, as que se fixeron no campus, algunhas outras que están aí reflexadas xa como feitas, e tamén contar que moitas delas, tal e como xa falamos en persoa ca Asociación Compostela de Esclerosis Múltiple, como poden ser os accesos ao Pazo de Congresos, o Estadio de San Lázaro, o que ten que ver a conexión de Rodríguez de Viguri con Praza de España, están incluídas dentro do proxecto de reurbanización do acceso ás Cancelas. Outras, como a Batalla de Clavijo, están dentro dese proxecto incluído na EDUSI de reurbanización desta rúa. Igualmente, as de García Lorca, que están dentro dese proxecto plurianual de millora do ámbito de Vite e que empezarían por ese ámbito en concreto de García Lorca, e así como esas xa están encaminhadas e contan con proxecto, e polo tanto, cando se resolvan será porque se executa ese proxecto. Hai outras que eran as que temos falado si habería opción de facer solucións provisionales, como poden ser San Clemente, en torno de Hortas Pombal, proxecto das Fontiñas, Avenida Son 23 ou Concheiros, que contan con proxectos que están en proceso de redacción. Por lo tanto, sería o lógico proceder a esa reurbanización global e ver si previamente podemos tomar alguna medida provisional. Ademais destas que están en marcha, desde a Consellería de Obras e Mantemento, hai un programa específico este ano que está en proceso de preparación do contrato previo a licitación de cerca de 300.000 euros, no que especificamente se recollerá a mellora de accesibilidade en beiras rúas como parte desos traballos de mantemento. Por lo tanto, hai un traballo que a todos nos gustaría sempre que pudera ser máis rápido, vai ao ritmo que podemos en canto á disposición económica e a aprobación desos proxectos e desas obras. E o que sí me gustaría, ademais de votar, sería, bueno, pois, de votar a favor de todas estas propostas, tamén decir que xa nos pusemos en contacto co Chus, ca xerencia do Chus, para reclamarlles unha vez máis a conservación e mantemento non só dos pavimentos, como vimos aquí no último pleno, sino tamén do control do tráfico, porque a veces
Ainda que os pavimentos estén ben, se hai coches nas beiras rúas é imposible a accesibilidade. Esa comunicación co CHUS tamén está feita ca xerencia do hospital e, por lo tanto, podemos decir que hai as dúas vías de traballo en proxectos, hai outra de mantemento, comunicación co CHUS e, por último, creo que sí que é un compromiso que adquirimos e que deberíamos de dar cumprimento antes posible a poder ser antes do verán e comprometernos a convocar a Comisión de Accesibilidade. Moitas gracias, Jorge. María, sí. Grazas, alcalde. Bueno, eu quería agradecer o apoio de todos. É que non sei se escoitei ou estaba lendo, pero eu agradecería moito ao señor Duarte se nos pudese dar polo menos un avance, porque lles interesa especialmente sobre a convocatoria desa comisión de accesibilidade, se ten algún plan. Non digo que para as vindeiras semanas, se ten algunha idea de cando poderá facelo, e nada máis, simplemente se pode facer unha intervención pequena, aínda que sexa aproximado ese tema. E despois que estou satisfeita, así que estamos todos de acordo, é pouco que decir, pero son unha cousa que me pareceu distorsionadora da unanimidade en relación á intervención da señora San Martín, e que non sei por que non votaron a favor da lei de 2013, pero estou segura de que non foi pola falta de dotación orzamentaria, porque as leis non teñen dotación orzamentaria. Máis nada, grazas. Goretti. O que é evidente que unha lei ten que vir acompañada de que vas facer e un desenvolvemento posterior, e se ese desenvolvemento posterior non está previsto facer, sabes que ao final vai quedar en nada. Ese é a cuestión clara, e non foi o BNG únicamente. Xa digo, neste caso, por moito que se intentaron, neste caso foi o Partido Popular en exclusiva nun tema tan sensible, está claro, como unha lei de accesibilidade. Entón, eso significa algo. Ten en conta que, claro, ás veces cando se fan declaracións de boa vontade e de intencións, pois ao final xa se sabe que non van chegar a ningures. Eu creo que tamén estamos un pouco fartas de que haxa leis que son papel mollado, non? Eso é o noso pan de cada día en moitas ocasións. E senón non sería posible que chegásemos ás alturas de hoxe, de pleno ano 2018, pois con tantísimos aínda traballo pendente por facer, cando ás veces legislado hai. Xustamente que os desenvolvementos normativos teñen que ir acompañando e ten que haber eses compromisos políticos. Algo que engadir, Paco? Algo que engadir, Jorge? Teño falado co concelleiro Rafa Peña, que seríamos os dous que estaríamos dentro desa comisión de accesibilidade por parte do goberno municipal para poderla convocar o antes posible. Hai un tema que antes non comentaba, que dentro da estrategia de UCI hai algo que tenemos que é fundamental, que é o plan de accesibilidade. Para nós sería importante ter avanzados cales serían esos criterios do plan de accesibilidade para poderlos expoñer nesa primeira comisión pois como un máis dos avances. O obxectivo, se houbera sido antes do verán, non o descartamos, pero a maior brevedade posible poderíamos facer esa comisión. Señor secretario, entendo que por unanimidade. Unanimidade? Sí, unanimidade. Pasaríamos ao punto 7 cunha proposición do Partido Socialista relativa á necesidade de atender unha serie de demandas da Policía Local de Santiago de Compostela. Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde novamente. Quería comenzar a defensa desta proposición facendo referencia, porque xa se atopa na página web do Ministerio do Interior, dos resultados do primeiro trimestre do índice de criminalidade. Tendo que dicir unha vez máis que Santiago é unha cidade segura, si é certo que ve como se incrementa con respecto ao ano pasado toda unha serie de delitos, como os delitos graves de lesións, como os robos con violencia, os robos con forza en domicilio ou as sustraccións de vehículos en crecementos por enriba do 15% todos eles. Polo tanto, é unha situación que obviamente explícase en moi boa medida por un problema de falta de recursos que temos conxuntos da Policía Local e da Policía Nacional, que tamén o temos debatido noutras ocasións. Con respecto á Policía Local, o certo é que nos estamos a pasar duns números que foron 175 números da Policía Local,
ca intención clara, o obxectivo de chegar aos 201, pero que neste momento pois son 133, e que cas xubilacións anticipadas vanse quedar en uns 120. Ademais, hai que dicir que desos 133, 7 ou 8 están de baixa. Por lo tanto, estamos nunha situación, con unha plantilla con 42 persoas menos. É certo que no seu momento, no mandato anterior, o Grupo de Goberno, o Partido Popular, eliminou da relación de postos de traballo pois algo máis de 20 prazas que estaban previstas, non se atopaban na plantilla orzamentaria, pero sí na relación de postos de traballo, á espera do momento no que se puideran orzamentar e, polo tanto, sacar a concurso. Esta falta de persoal claramente está afectando, por exemplo, a posibilidade de prestar unha segunda actividade para determinados policías, como poden ser policías que atópanse en determinadas situacións, pero que poderían facer determinadas cuestións como inspección de vados, por exemplo, actividades de formación, e dunha maneira clara está a afectar pois a posibilidade de poñer en marcha o que tamén defendimos neste pleno, unha policía de barrio. Está claramente afectando pois os recursos para a patrulla nas zoas rurais do noso concello e tamén incluso a protección do casco histórico. Por lo tanto, temos un serio problema neste caso de perda de recursos humanos e que é unha cuestión que debemos abordar. Por outra banda, tamén temos unha necesidade de medios telemáticos e de medios informáticos os que hai que facer un esforzo importante para dotar e, polo tanto, en boa medida, non solamente para actualizar, para modernizar a nosa policía local, senón tamén para tentar de cubrir en parte esa falta de recursos humanos. Tamén nos entendemos que é necesario a posibilidade dunha parcela para poder abordar as cuestións de formación en circulación e seguridade vial de maneira que poida ser permanente, non se teña que estar empregando pois, o depósito dos autobuses que existen neste momento en Amio. Existen determinadas demandas que estánse a traballar e que obviamente consumen unha parte dos recursos, como é o número de persoas soas e maiores que existen no noso concello e que en moitas ocasións pois é necesario que a propia policía local lles axude, cando, por exemplo, o 065 pois non acude nese sentido, ou, por exemplo, para abordar cuestións de defensa da política medioambiental. E por todo isto que nós o que plantexamos é que o Goberno municipal asuma as carencias e necesidades da policía local e poña en marcha os mecanismos correspondentes para solventar estas reclamacións que están a repercutir na seguridade veciñal, tanto en persoal como recursos informáticos e telemáticos, aulas de formación e un circuito para formación en seguridade viaria. Queremos plantexar claramente que se desenvolvan os pertinentes informes por parte da asesoría xurídica, Secretario Xeral do Pleno de Intervención, para que avalíe se o Real Decreto de 23 de marzo de 2018, como todo o mundo sabe, o acordo, e o que recolle o acordo entre a Federación Española de Municipios e de Provincias e o Ministerio de Facenda para a posibilidade de que, como se pode investir, neste caso, dende logo, en medios técnicos en seguridade e orden público, si cabe a posibilidade, como parécese desprender dun dos parágrafos dese decreto, a posibilidade de que vencellado a eses investimentos en seguridade e orde público se pudiera incrementar os gastos en capítulo 1, polo tanto a plantilla. Polo tanto, nos entendemos que é interesante ver se esta posibilidade queda de verdade aberta ou non, porque sería unha posible solución para cubrir as necesidades particularmente de recursos humanos nas que xa son crónicas en este concello para moitos dos departamentos, pero particularmente o que nos ocupa agora é a policía local. Moitas gracias. Gracias, Paco. Sí, ben, como comentou o portavoz do Partido Socialista, comezou dicindo iso, non? Que Santiago era unha cidade segura, non? Realmente tamén é unha cidade segura se miramos pois justamente a noticia e a información que saiu despois da última xunta, non? de seguranza, onde pois tamén di que Santiago segue mantendo índices baixos de criminalidade e na cidade non hai motivos para alarmismo nesta materia, sabendo que por suposto sempre hai cuestións que hai que abordar lóxicamente, hai que darlle resposta.
Nos entendemos desde o BNG que é evidente que a taxa de reposición, que todo o que foi o decreto Montoro e a legislación do Partido Popular puxo os concellos nunha situación realmente complicada, nunha situación moi difícil por imposibilidade de abordar novas contratacións e que fixeron que se resentisen distintos, claro, se miramos distintos ámbitos dentro do persoal municipal. Por iso na proposición debería de separarse un pouco que son temas que teñen que ver con recursos informáticos, formación, circuitos, elementos que se poden solucionar facilmente, con todo o que ten que ver con persoal, porque desde a nosa perspectiva iso merecería unha abordaxe global. Hai moitas carencias estruturais neste Concello. Estou segura de que se preguntásemos, se fixésemos un inquérito, habería moita xente, xa non só do persoal municipal, da xente do Concello, senón dos veciños e das veciñas, que dirían que fai falta persoal de urbanismo, fai falta xente en servizos sociais, fai falta xente que traballa en eliminación de barreiras arquitectónicas, entón fai falta cantidade de cuestións. O lóxico sería abordalos no seu conxunto e decidir cales son as reestruturacións que se queren. En todo caso, dentro dese ámbito, que parece que se abre aí como unha opción de investir en programas de seguridade e orde pública, pois tanto podría ser os temas de bombeiros como o tema, neste caso, de policía ou cuestións que tivesen que ver con protección de distinto tipo. Entón, nese sentido, nós entendemos que non se debería de quitar os temas de persoal como un elemento particular, agora solucionamos este e deixamos os outros, senón que a abordaxe ten que ser moito máis íntegra, moito máis grande, entendendo que, desde a nosa perspectiva, polo menos tal e como parece, a non ser que se nos indiquen aquí outras cousas, desde logo polas informacións que se derivan do propio Concello, en principio non hai razóns non para alarma e hai unha sensación de seguranza grande no Concello de Santiago. Por iso xa digo, entendendo que moitas das cuestións en que aparecen aquí coincidimos, sobre todo naquelas cuestións que teñen que ver con recursos xa de carácter de formación e de recursos de cuestións que necesita a Policía Local para desenvolver o seu labor, as outras referidas a nivel de xa de persoal concreto, entendemos que ten que haber unha abordaxe global que decida cales son as carencias estruturais e que se faga realmente unha reestruturación que até o de agora non se abordou neste Concello e que pensamos que é urxente e necesaria. Moitas gracias, Goretti. Por parte do Partido Popular, Donas Cabaleiros do Partido Popular, quen vai intervir? Sí, está. No, estaba atendiendo a un medio, ¿no? Alejandro, a tu quenda. Gracias, sí. Bueno, compartimos efectivamente el problema de la falta de recursos de la policía local, pero no compartimos, señor Reyes, su causalidad o el relato de ese descenso que usted ha hecho, ni tampoco compartimos que todo el problema sea un problema de falta de efectivos, siendo este un problema muy grave, o de falta de medios, ¿no? Nosotros entendemos que además de la falta de efectivos, que es un problema cierto, y de la falta de algún medio, hay un problema de falta de estímulo, de ánimo y en muchas ocasiones de respeto al propio trabajo que debe realizar la policía local, ¿no? En fin, no quiero entrar en detalles, pero todos recordamos que ha habido un cuestionamiento de la función policial, una desautorización del quehacer de la policía, ha habido desincentivos a la coordinación necesaria entre la policía local y la propia Policía Nacional. Incluso usted mismo en alguna ocasión ha incurrido, señor Reyes, en alguna insinuante suspicacia, en fin, yo creo que poco respetuosa con la policía, como cuando advirtió que se podían grabar a las parejas en los domicilios como las cámaras de videovigilancia. Esto no es cierto, esto no lo hace la policía local porque no lo puede hacer, es imposible, existen las suficientes garantías. Por lo tanto, hay un problema a veces de respeto y del necesario estímulo al trabajo de la policía. No solamente es una cuestión de personal o de medios. Pongo un ejemplo muy claro. Toda la problemática que se daba en la Rúa do Vilar, había evidentemente una cara claramente social, pero había también un factor de seguridad, y eso no dependía simplemente de los medios, dependía también de que se hubiera realizado alguna modificación normativa en la línea de la Federación Española de Municipios y Provincias que habilitase a la policía a actuar, y dependía de darles también una cobertura política. Por lo tanto, el respeto es lo primero y el apoyo es lo segundo, y a partir de ahí efectivamente hay que hablar de los efectivos, que vuelvo a insistir, es un problema grave, y de los medios, ¿no? El problema de los efectivos es un problema que viene de antiguo.
Ejecutivo. Lo que ahora toca, lógicamente, es que se apuren todas las posibilidades, que se desarrolle lo antes posible la oferta de empleo público, y el problema de los medios, bueno, pues es un problema mejorable. Es decir, supongo que usted alude, pues, cuando habla de medios telemáticos, pues algún programa, algún software de lo que es de gestión de comunicaciones, ¿no? Por lo que yo sé o por lo que yo recuerdo, y nosotros, por lo tanto, pues sí estamos encantados de que se priorice orzamentariamente la necesidad de medios que pueda tener la policía, como se hizo pues en el anterior mandato del Partido Popular. Nada más, gracias. Moitas gracias, señor Xanduro. Ben, boa tarde a todos e a todas. Coincidimos, señor Paco Reyes, en que Santiago é unha cidade segura. O que non coincidimos igual son os datos estadísticos que manexa, porque, como ben sabe vostede, que ten querencia polos números, que as estadísticas son o que son, e que se hai un roubo e o ano seguinte hai dous, pois o incremento é do 100%, e iso non convirte a Compostela nunha cidade máis insegura. Ben, tamén concordo con vostede, así que estamos en racha, que o tamaño da plantilla está moi debaixo do que debera, pero tamén, como ben dixo o BNG na súa intervención, como case que todos os departamentos deste Concello, non só en relación á poboación desta cidade, senón en relación ás especiais características que lle dan a súa entidade de verdade. E as previsións, lamentablemente, non son boas. Pensemos que poñer un novo policía na rúa implica entre 18 e 24 meses entre oposicións e cursillos de formación. A única posibilidade que temos actualmente de recuperar plantilla, que non é recuperar, é cubrir o que son as xubilacións, pois desde o momento que se xubila ese policía, pois tardaremos, como digo, entre 18 e 24 meses. Iso ponnos nun panorama realmente preocupante, máis tendo aquí diante no 2021 pois un dos eventos que pon ou que tensiona ao límite a capacidade de xestión desta cidade, como son os anos Xacobeo. Pero a maiores tamén temos que ter presente que a plantilla ten os anos que ten a idade que ten. Os últimos policías que entraron, digamos, novos nesta cidade foron no ano 2007, e iso sempre vai implicar un aumento de segunda actividade fronte á presenza operativa na rúa. Engadimos un elemento máis de tensión nesto. É certo, no 2012 entraron os recortes da Lei Montoro que impediron cubrir calquera plaza dos que se xubilaran, pero antes do 2012 foi posible, pero non se fixo. Había unha oferta de emprego desde o ano 2010 que se deixou caducar na súa totalidade, porque, como ben sabe, caduca aos 3 anos. Por lo tanto, por culpa da Lei Montoro e por culpa das actuacións anteriores, realmente esta cidade perdeu efectivamente 42 plazas ata o día de hoxe, pero 10 están presentes desde a oferta de emprego público do ano 2015. 2015 sumando 2016, 2017 e 2018. Temos capacidade para cubrir 10 plazas. O resto están amortizadas. 32 plazas na capital de Galicia. Así que, en resume, perdéronse, como digo, entre o desleixo e a Lei Montoro, 32 plazas de policía, e que cada quen asuma a súa cota de responsabilidade sobre este feito. Tamén debemos poñer en relación isto con que o número máximo de plazas que había no 2007, que eran 174, falo de memoria, desde ese ano, pois hubo nesta cidade un incremento demográfico de alrededor de 3.000 veciños, hubo novas áreas residenciais en Salgueiriños, Meisonfrío, en San Lázaro, no Caseiriño, etc., que amplían o espazo no que ten que actuar a policía local. Temos novas áreas industriais e comerciais, como o Polígono Costa Bella ou como a área comercial das Cancelas, e temos algo que é moi positivo para a cidade, que é unha cidade cun aumento do dinamismo social. Por poñer un exemplo, pois hai 10 anos facíase a carreira pedestre Correo Galego. Hoxe en día hai, se non lembro mal, entre 12 e 15 carreiras anuais que implican efectivos policiais para colaborar no seu bo desenvolvemento, e en eso con multitude de eventos que estén en esa cidade. Así que non entendamos só a labor policial nesta cidade polas súas especiais características na parte policial investigadora ou de loita fronte ao delito, que o é, e fundamental, pero ten moitísima parte de traballo que colaboración na multitude de eventos que ten esta cidade, de todo tipo. Ben, en relación pois a dotación, equipamentos, por suposto que todo mellorable, sen dúbida, pero penso que neste goberno tampouco temos un mal currículum nese aspecto.
sirva de exemplo a dotación de nove novos vehículos e máis outros 4 que están en proceso de licitación agora mesmo, que permitiu dar de baixa outros tantos vehículos equivalentes que tiñan algúns máis de 250.000 kilómetros de uso. Nos entendemos, como dixen antes, que Compostela ten características propias que fan que precise dunha intención singular moi por encima do que a súa poboación podería indicar. Somos sede administrativa, cultural e religiosa, e máis os distintos xacobeos, así que as nosas necesidades de atención e eventos son moi superiores a outras cidades de similar tamaño e a moitas dun tamaño bastante superior. Por iso, ahora mesmo estamos traballando nun informe para entregarnos distintos organismos estatais e autonómicos que teñen competencias, ademais da FEGAMP ou a FEMP, no que argumentamos a necesidade de algún tipo de convocatoria ou actuación extraordinaria en relación ás prazas que permitan recuperar eses efectivos que se perderon nos anos anteriores. Insisto, temos o xacobeo... Xan, que tedes unha segunda quenda. Moi ben, pois, deixo o que teña a dicir para a segunda quenda. Gracias. De acordo. Paco. Sí, moitas grazas. Bueno, pois respostando un pouco ás diferentes intervencións, no caso do Bloque Nacionalista Galego, nos estamos a falar neste caso do que as necesidades da Policía Local. Se o Bloque Nacionalista Galego ten a ben traer este pleno unha proposición ou unha moción na que fale das necesidades de outros departamentos do Concello ou mesmo dentro da seguridade dos bombeiros, pois con toda a seguridade nos a valoraremos e moi probable que apoyemos. Con respecto ao que comentaba o Partido Popular, home, dentro da causalidade que teñamos entre Policía Local e Policía Nacional 100 efectivos menos, home, eso sí ten o seu impacto particularmente que as necesidades que moi ben ten descrito na súa intervención o concelleiro Xanduro. Home, eu o que dixen no seu momento é que nós non apoiábamos unha proposta do Partido Popular de sembrar de cámaras esta cidade para convertir Santiago nun plató de Gran Hermano. Iso é concretamente o que dixen. Non fixen referencia a que as cámaras dixen que podería acontecer e que ser unha das críticas que a doctrina facía a ese sembrado de cámaras que propoñen aquela proposta o Partido Popular. Con respecto á intervención de Xanduro, bueno, varias cousas, non? Temos unha proba de fogo, aparte de todas as necesidades que acaba de describir, e que ademais están correctas e que motivan que nos presentemos esta proposición, pois temos unha proba de fogo dentro de pouco que eu estou convencido de que se vai saldar perfectamente polo compromiso da Policía Local que temos. Por exemplo, o Festival de Música do Son do Camiño, que vai ser un impacto importante en número de visitantes da nosa cidade, e non teño ninguna dúbida de que vai sair adiante, vai sair moi ben, pero fundamentalmente polo compromiso e porque se van a redoblar os nosos policías locais. Eu xa critiquei na miña intervención as amortizacións de prazas que non teñen, xa o dixemos no seu momento, non teñen sentido, entre outras cousas, porque si hai sentenzas do Tribunal Supremo que din que as plantillas orzamentarias poden presentar menos cuantía e recoller menos prazas que a RPT, vale? Ou, por exemplo, que a Lei Montoro non afecta a RPT, afecta os orzamentos, pero non a RPT. Por lo tanto, coincido plenamente nesa crítica a amortización de prazas. Eu falei tamén de outras actividades que fai a Policía, como axuda a maiores, como política medioambiental, como formación para a prevención. Non citei outro material nin vehículos, porque nos entendemos que nese sentido sí que as decisións que se teñen tomado polo anterior goberno, o actual goberno, pois foron correctas e nese sentido se teñen cuberto. Con respecto aos problemas para cubrir a plantilla, porque evidentemente o problema é como se repoñe pola formación e demais. Mire, eu lembro unha anécdota que se conta de Napoleón Bonaparte cando estaba na campaña de Exipto, naquele entón era xeneral, e veu unhas palmeiras que lle gustaron moito, e dixo Napoleón ao seu ayudante de campo, mira, estas palmeiras as poderíamos desplazar ao campo de Marte ali en París, que quedarían moi ben. O axuda de campo lle dixo, pero meu xeneral, estas palmeiras tardan 300 anos en crecer. E Napoleón contestou, entón non podemos perder nin un minuto. Moitas gracias. Moitas gracias, Paco. Moretti. Sí, nada, moi breve para dicir que xustamente, claro, a miña argumentación era que creo que non debemos de abordalo de maneira illada, que non debemos falar só da Policía Local, senón que temos que falar de que facemos e como queremos, como pensamos que o conxunto do persoal que traballa para o Concello preste un servizo mellor e establecer prioridades, porque non se pode abordar todo. Entón, teremos que decidir conxuntamente, lóxicamente, e cunha proposta pois en riba da mesa, pois como
estruturamos e como facemos que sexa máis eficiente un concello que ten, por suposto, moitas carencias e que onde son moitísimas as necesidades. Así que nós non negamos as necesidades que ten a Policía Local de Santiago, mas entendemos que a súa abordaxe debe ser de outra maneira. É por iso que nos imos abster nesta proposta. Alejandro. Sí, gracias, alcalde. No, simplemente quería matizar dos o tres cuestiones. La primera es que lo que usted, señor Reyes, literalmente califica como el sembrado de cámaras, ese fue un sembrado de los gobiernos bipartitos del PSOE y de No. No, las cámaras estaban cuando llegó el Partido Popular al gobierno municipal. Estaban las cámaras. Hay cámaras de videovigilancia y otras cámaras que son de tráfico. Las de videovigilancia vienen de la época bipartita y son corresponsables ustedes y el BNG. Entonces, a mí la verdad es que me asombra que ahora se rasquen las vestiduras con las cámaras. Ustedes, es decir, instalaron las cámaras. No voy a dar el número por una cuestión de respeto al trabajo de la policía, pero yo sé las que son y sé que las instalaron ustedes. Por lo tanto, el sembrado es suyo. Hay algo... No, pero nosotros no tenemos ningún inconveniente en defender, lógicamente, la instalación de unas cámaras con arreglo a la ley. Por supuesto que no. Pero para ustedes es algo vergonzante por lo que se ve. Hay algo de su iniciativa, señor Reyes, que no nos gusta, y es que usted pues genere expectativas en la policía en el sentido de que les puede hacer creer que se puede aplicar el superávit para incorporar más miembros a la policía, y usted sabe que eso es prácticamente imposible. Por lo tanto, yo le agradecería que no generase expectativas. No sé si de alguna manera intenta usted pues lavar la mala conciencia del Grupo Socialista respecto a todo ese descenso histórico de efectivos policiales, ¿no? Porque hay que recordar que con ustedes hubo que suprimir plazas en la relación de puestos de trabajo, entre otras cosas porque no estaban dotadas orzamentariamente. Con ustedes pues era aquello pues un guirigay porque no coincidían las plazas que estaban en la RPT con las plazas de la plantilla. Y con ustedes, por ejemplo, ni siquiera se previó en la oferta de empleo público la dotación de plazas policiales en las ofertas del año 2008, 2009 y 2010. Y esto no lo digo yo, lo dice el señor Duro. Y en fin, únicamente el señor Duro le diría que en la medida de lo posible, la medida de su obligación, sean ustedes diligentes en el desarrollo de la oferta de empleo público, que ya la dejó avanzada el anterior gobierno del Partido Popular, como dejamos también avanzada pues una propuesta de catálogo de lo que es de segunda actividad. Nada más, muchas gracias. Xanduro, 3 minutos. Sí, casi por rematar un pouco o razonamento que facía antes, eu creo que aquí hai que enfrontar, como ben di Coretti San Martín, que non é enfrontar parcialmente o problema da dotación de persoal dos concellos, sino un problema global e que está vinculada a unha norma que todos coñecemos, a coñecida como Lei Montoro. Non lle vou a discutir a súa validez ou non xurídica, pero sí que podo discutir a súa irracionalidade na medida que nos permite gastar inxentes de cantidades de cartos en horas extras para cubrir necesidades vitais desta cidade, pero non nos permite contratar persoal que sería máis barato que usar esas horas extras, co cal a suposta intención de sustentabilidade económica dos concellos que ten esa lei é unha absoluta falacia. Insisto, nos vamos a votar a favor porque nós xa estamos facendo ese traballo, pasa que neste campo lamentablemente este traballo debería ser menor de ter os gobernos anteriores feito seu, non é o caso e tócanos a nos solucionar. Grazas. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor do punto número 7, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á necesidade de atender unha serie de demandas da Policía Local. Votos a favor. Compostela Berta, PSOE-PP. Votos en contra. Ningún. Abstencións. BNG. Quedaría aprobada. Pasaríamos ao punto 8, a proposición do BNG para adoptar medidas que fomenten o uso de vehículos eléctricos e ser unha alternativa máis ecolóxica. Rubén. Sí. Moitas grazas, señor alcalde. Para o noso grupo, o futuro, non? E en grande medida xa o propio presente, pois pasa polo coche eléctrico, non? E nese sentido, pois nos creemos que Santiago de Compostela pois está a quedar claramente atrás a respecto de outras cidades, non? No caso de Santiago, pois actualmente o que existe é un beneficio do 75% no imposto de circulación para os vehículos destas características. Existen 2 prazas de aparcamento específicas no aparcadoiro de Xoán 23 en todo o Concello de Santiago e coñecemos o anuncio por parte do concelleiro de que nesa nova licitación do novo
mapa de rutas do bus urbano, pois haberá unha ruta que será eléctrica, non? Eso é, en resumen das contas, o fundamental da labor do Concello de Santiago neste ámbito, non? Sin embargo, pois nos últimos 3 anos, pois sí que houve moitos cambios, moitos avanzos técnicos e normativos, onde outras cidades do Estado español teñen avanzado moito, como pode ser o caso de Murcia ou de Valladolid, que teñen aprobado estrategias locais nese sentido e que xa comezaron a aplicalo, non? Para nós, isto é claramente o futuro por dúas razóns, non? Unha primeira, porque hoxe a nivel mundial, pois, representan pois os vehículos privados das cidades pois aproximadamente un 10% do total das emisións de CO2 que se botan á atmósfera e porque no Estado español no ano pasado, no ano 2017, matriculáronse 8.645 vehículos, non? Que, como dicía antes o concelleiro Xanduro, pois en termos absolutos, evidentemente son poucos, pero en termos relativos supoñen un aumento do 82% con respecto ao ano anterior. Si este crecemento fora sostible no tempo, pois estaríamos falando que en 10, 15, 20 anos, e aparte que eu creo que o crecemento non será aritmético, senón que será exponencial, pois será moito máis grande, non? En calquera caso, pois son casi todo ventaxas, non? Son vehículos máis limpos, máis eficientes, máis sostíveis, con menor impacto ambiental, con menor impacto acústico, con menor consumo de combustibles, estamos falando de en torno a un 60% de aforro mensual, e tamén con menor coste de mantemento, non? Os problemas principais pois son os derivados do precio e tamén da rede de recarga. Nese sentido, que é o que propón o BNG con esta iniciativa? Bueno, pois que o Concello faga un plan integral de fomento do vehículo eléctrico, non? Que para nós debería pasar por 5 cuestións, non? A primeira delas, por informar, non? E por facer unha campaña informativa para que os veciños e as veciñas coñezan as ventaxas estruturais deste tipo de vehículos e, sobre todo, as bonificacións e axudas do conxunto das administracións públicas. En segundo lugar, mellorar a inexistente rede de recarga pública, non? Que non chega con 2 puntos de recarga pública, non? Debería haber recarga en todos os aparcadoiros públicos de Tusa, nos aparcadoiros de Borde, en puntos estratégicos da cidade, nas paradas de taxis, como existen xa moitas outras cidades, non? En terceiro lugar, unha revisión dos criterios da flota municipal, non? A parte do transporte público, onde sería evidente, e eu creo que incluso habría que ser máis ambicioso de ir a unha única liña aproveitando a renovación do contrato, na flota municipal, non? Nos vehículos dos propios BDs, dos diferentes departamentos, nos vehículos das concesionarias, incluso no fomento de taxis, e para eso, pues, a través de ordenanzas tamén se podría favorecer, non? E en cuarto lugar, pois, cunha batería de ventaxas para usuarios e usuarias de vehículos eléctricos. Por exemplo, saben que non somos firmes defensores da hora gratuita para todo o mundo, pero, bueno, tamén saben que o goberno municipal non está pola labor. Bueno, pues, mentras haxa que seguir pagando, pues, por exemplo, como pasa en Barcelona, como pasa en outras cidades, que a hora sexa gratuita para os vehículos eléctricos, non? Ou descontos nos aparcadoiros públicos, con posiblemente pues, máis plazas específicas, máis visíveis e máis accesíveis, ou, por exemplo, unha cuestión que funciona noutras cidades moi ben para vehículos de carga e descarga, que aquelas furgonetas que sean eléctricas, pois teñen máis horario de carga e descarga. Bueno, pois eso pode ser un incentivo para unha empresa de reparto e dicir, mire, pois eu non o fago por aforrar, nin porque sea máis ecoloxista, nin por nada, pero o fago porque podo ir á zona de carga e descarga máis tempo e para min eso me pode compensar, non? Ou con reserva de prazas en superficie, nos aparcadoiros, igual que hai reservas específicas, pois, por exemplo, para persoas con algún tipo de discapacidade, podría haber reserva de aparcadoiros en superficie ou bonificacións, por exemplo, nas licencias de taxis, non? Hai unha última cuestión que como Concello tamén podemos facer, e con isto remato, que é a presión a outras institucións. Poño, por exemplo, como exemplo, novamente Cataluña. En Cataluña, os coches eléctricos circulan gratuitamente polas peaxes, polas autoestradas de peaxe. Bueno, aquí non sería indiferente, por exemplo, que pola autoestrada P9 os vehículos eléctricos non tiveran que pagar peaxe, pois sería un revulsivo para moitos veciños e veciñas de Santiago, por exemplo, que se desplazan a diario por esa autoestrada. Moitas gracias. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois nós compartimos esta proposición do Bloque Nacionalista Galego. Nos pensamos que efectivamente hai importantes ventaxas do vehículo eléctrico, particularmente no ámbito urbano. Primeiro é o aforro enerxético.
o transporte por carretera supón o 80% do consumo enerxético do sector, e o certo é que os vehículos eléctricos, os cálculos son que son 4 veces máis eficientes que os motores de combustión, mellora da calidade ambiental nos núcleos urbanos. O que é sabido, por exemplo, é que a Comisión Europea avalía en 16.000 as mortes prematuras en España precisamente por motivo da contaminación atmosférica, e que en un entorno urbano a sustitución de 2.000 vehículos convencionais con motor de combustión por vehículos eléctricos suporía evitar a emisión de casi 4.500 toneladas de CO2 ao ano. Perdón. Que mesmo tamén, con respecto ao ruído, o informe da Axencia Europea de Medio Ambiente establece que aquelas cidades, aquelas persoas que viven en cidades, neste caso de máis de 250.000 habitantes, atopan uns niveis de ruído por cento de tráfico rodado que supera os 55 decibelios. Existen, ademais, oportunidades empresariais e tecnolóxicas no plano económico, industrial e tecnolóxico para as cidades que apostan precisamente por este modelo, e o certo que hai unhas barreiras importantes, entre elas fundamentalmente está a cuestión de custe, que é onde se pode precisamente abordar con subvencións, ventaxas fiscais, medidas de discriminación positiva a escala municipal. Varias das cuestións que ten plantexado o voceiro do Bloque Nacionalista Galego aparecen en todos os plans de directores ou plans estratégicos para a incorporación deste tipo de vehículo eléctrico, fundamentalmente a disponibilidade de infraestructuras de recarga, iso é imprescindible, pero tamén medidas, como acaba de plantexar, de medidas fiscais, de medidas informativas, medidas de fomento, no que fai referencia precisamente a esa gratuidade da hora, xa que non conseguimos que a hora sexa gratuita aquí en Santiago como en Pontevedra ou en Ferrol, pois polo menos para que si teña os vehículos eléctricos, aproveitar as nosas ordenanzas fiscais, aproveitar a posibilidade, efectivamente, por exemplo, isto ten desenvolto Valladolid, un centro urbano de distribución ecolóxica de mercancías, onde dan precisamente esas facilidades mesmo do horario que acaba de comentar o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, claramente as ventaxas superan esas barreiras que hai que superar e ademais se poden tentar de solventar. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable a esta proposta de Venega. Moitas gracias, Paco. Teresa, tu quenda. Buenas tardes. Nosotros concordamos con la necesidad que manifiesta esta proposición de incentivar para los particulares el uso de vehículos más ecológicos y también de que los propios vehículos que prestan servicio al concello funcionen con combustibles que reduzcan la huella de carbono y las emisiones contaminantes e incluso el ruido. De hecho, nosotros favorecimos ya la incorporación de vehículos más ecológicos en el concurso de parques y jardines y esperamos que se siga esta línea en nuevos contratos, como es el de recogida de basura y limpieza viaria. También trajimos por primera vez aprobar un coche eléctrico para el uso de los conserjes. Sería importante, como se ha dicho, estimular el uso de vehículos ecológicos en los sectores profesionales, de un modo especial en el taxi, pero también en otros transportes y especialmente en aquellos que afectan al ámbito urbano. También estamos de acuerdo con que en el caso particular del vehículo eléctrico, pero también en otros, como en el gas, en el hidrógeno, se hace necesario contar con puntos de suministro de recarga. Aquí creemos que el Concello, aparte de dotarse de más puntos de recarga, debería favorecer con estímulos que las estaciones de servicio, que parkings de gestión privada o que grandes superficies pues los instalasen. Lo que nos parece un poco reduccionista de la proposición es que la circunscriban solo al vehículo eléctrico, porque hay otra oferta de vehículos comercializados que son vehículos ecológicos y que algunas cosas se adaptan mejor, por ejemplo, al transporte público. Concretamente, creemos que si hay descuentos y bonificaciones, estas deberían aplicarse, además de los vehículos eléctricos, a los vehículos híbridos, a los vehículos de gas natural comprimido y a los vehículos de hidrógeno. Por ejemplo, en Madrid y en Barcelona, los autobuses que se han probado son autobuses de hidrógeno y parece que para ese tipo de transporte se adaptan mejor.
Bueno, a pesar de esto, de que nos parezca que es una pena que se haya reducido solo a los vehículos eléctricos, nuestro grupo va a votar favorablemente porque consideramos que es una medida importante para hacer la ciudad más habitable y para cumplir los objetivos de la Estrategia 2020. Muchas gracias, Jorge. A tu apenda. Bueno, o noso voto vai ser favorable porque todas as peticións que fai o portavoz do Bloque Nacionalista Galego pois realmente entran dentro do noso roteiro para ir implantando e facer ese cambio de reducción de emisións. De feito, hai varias desas cousas que aquí se reclaman que xa se fixeron puntualmente, como poden ser a incorporación dos dous últimos vehículos que tivo o parque móvil, en concreto están destinados no Departamento de Obras. Son dous vehículos eléctricos que estuveron a modo de prueba, cesión, desde o ano 2016 e no 2017 decidiuse a compra dos dous. Por outra banda, en canto á incorporación de novos puntos de recarga, na reforma do aparcamento de Belvís queda contemplada esa implantación e si concordamos ca necesidade de poñer puntos dentro dunha campaña de visibilización das ventaxas do vehículo eléctrico en algún espacio público de rúa que podan ser visibles e que poda ter demanda. Por desgracia, o número de vehículos eléctricos na nosa cidade é moi escaso, hai moitos híbridos, pero eléctricos hai poucos, pero sí confiamos en ir implantando esas medidas, parte das medidas que aquí se enumeran, como a bonificación do aparcamento tanto nos parkings públicos son 23 Belvís como tamén no espazo da hora. Ao respecto de incorporación de buses eléctricos, no prego dos buses hai unha obriga de incorporar en unha liña en concreto buses híbridos ou eléctricos, pero queda contemplado que para a incorporación dos outros máis de 20 buses na primeira fase, pois como unha das melloras moi claras para poder ter mellor puntuación, pois a incorporación de vehículos híbridos ou eléctricos, porque a reducción de emisións é unha das melloras ou das puntuacións que conterá ese prego. Por lo tanto, compartimos esa preocupación por cambiar o modelo de consumo de gasoil por vehículos eléctricos e, sobre todo, compartimos tamén a preocupación porque cada vez haxa un menor número de mobilidade. Con respecto ao tema do transporte de carga e descarga dentro da cidade histórica, dentro do programa Smartiago hai unha das tres patas fundamentais, pois aválase precisamente nun proxecto experimental na que se pudera, a través de vehículo eléctrico, facer ese abastecemento á parte da cidade histórica. Por lo tanto, votamos a favor, si estamos de acordo, creemos neste cambio de paradigma a favor da mobilidade eléctrica e a partir de aí o que si temos que ir planificando e vendo como leválas adiante. Rubén, algo que añadir? Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, brevemente, en primeiro lugar, agradecer o voto favorable do resto dos grupos. Eu creo que é positivo que se aprobe por unanimidade unha iniciativa deste tipo, pensada sobre todo a futuro. E, en segundo lugar, puntualizar un par de cousas, non? Claro, eu con este debate o que vexo é que é un pouco a pescada que se morde a cola, non? Quer dicir, non creamos servizos porque non hai demanda. Non hai demanda porque non hai servizo, non? Eu subía nun taxi eléctrico en Barcelona hai poucas datas e onde fixe moitas preguntas ao taxista por curiosidade, non? E o taxista decíame que estaba encantado, non? Que pena non coñecelo antes, non? E decía, e iso que o taxi que tiña el pois non tiña demasiada autonomía e xa chegaba a 200 km, pois decía, claro, cos kilómetros que fago eu é imprescindible que nas paradas de taxis teña cargador e cargador ultra rápido, senón sería imposible que eu como taxista tivera un coche eléctrico, non? Entonces, claro, pois posiblemente hai que ter os cargadores antes de que as taxistas que den o paso pois de comprar un coche eléctrico, non? E o mismo con outro tipo de bonificacións, non? Claro, se ti tes determinado tipo de descontos, eu estou convencido que habería xente pois que votaría as contas, non?
Porque claro, os vehículos eléctricos de momento son máis caros que os vehículos diésel ou gasolina, e que, por tanto, tería que compensar, aparte de que teñan unha maior conciencia ecolóxica ademais e un poder adquisitivo maior, tería que ter outro tipo de compensacións que agora mesmo están implementando en moitos sitios. E a seguinte puntualización ten que ver co que comentaba a compañera do Partido Popular, que ten toda a razón. Certamente existen outro tipo de vehículos, tanto gas natural como hidróxeno, como vehículos híbridos. Os híbridos sí que hai moitos máis, por exemplo, no sector do taxi, que certamente son mellores que os vehículos diésel tradicionais. Non neste caso centrámonos nos vehículos eléctricos, sobre todo polo que ten que ver cos puntos de recarga, e polo papel que pode facer a administración. Eu non vexo o Concello poñendo puntos de recarga de gas, ou puntos de recarga de outro tipo de cuestións. Entón, nese sentido, si para a flota, por exemplo, eso para a flota de bus urbano non tería ningún problema, porque a repostaxe, igual que se fai cos de gasóleo, é de outro tipo, pero para o conxunto da cidadanía, víamos que tiña máis sentido a focalización e centrar o tema sobre todo no que ten que ver co transporte eléctrico, o que non quita que, por exemplo, no ámbito da campaña de sensibilización, de explicar as ventaxes e tal, se incorporen, por exemplo, tamén o tema do resto de vehículos. Se non me falla agora a memoria, na propia ordenanza fiscal, no que ten que ver co imposto de circulación, sí que as bonificacións sí que non eran exclusivamente eléctricos, creo que eran para todos os vehículos que teñan reducións no tema de gases contaminantes e demais. Algo que engadir? Nada que engadir? Teresa, algo que engadir? Jorge, algo que engadir? Bueno, se entende aprobada por unanimidade, señor secretario. Entraríamos logo tamén nas dacións de contas, que é, por unha banda, o punto 9 da dación de contas de renuncias ao Consello de Administración de XADE, e a dación de contas das resolucións da Alcaldía e das Concellerías Delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local, que están ao dispor dos homes e mulleres da corporación. E fago unha consulta. Facemos a parada agora? Sí. Pois facemos a parada agora. 15 minutos máximo e comenzamos, vale?